Vexan o susto que levou este condutor cando circulaba en Lugo pola Estrada Vella de Santiago. Un xabaril de grandes dimensións a piques de cruzárselle no camiño. O animal entrou na beiravía pero deu media volta. Os accidentes causados por xabarís son cada vez máis frecuentes. Asustei-me cando vin o xabaril tan grande. E é un peligro para todos, para o que pasan cos coches e para todo. O ver o vídeo, a verdade que é de susto, porque un día destes de néboa para mañá é que iso é un perigo, con contrasto no coche, aquí como hai néboa día sí e día tamén, é un auténtico perigo porque son enormes. Boas tardes, venres 2 de xaneiro, benvidos ao Galicia Noticias. 7 persoas intoxicáronse a tarde pasada nunha casa de Melide por inhalaren monóxido de carbono. A causa puido estar na leña da cheminea, alo menos iso sospeitan os bombeiros, pero non polo tipo de madeira, senón porque estaría tratada con algún tipo de verniz, o que provocou unha combustión especialmente tóxica. Nos preguntamos hoxe os expertos. Moitos meten tacos aglomerados, iso trae pegamentos, vernices, pinturas, e todo iso vai parar á chimenea. E iso cuestión de 15-20 días está todo atascado. Por iso hai estes monóxido de carbono. Verniz, plásticos, outros materiais que moitas veces parece que non, pero que sí que intentamos utilizar para prender máis rápido, que son as chemineas, poden chegar a ser situacións moi perigosas, non só por posibles incendios, pero sí polas posibles intoxicacións. En Ourense, hoxe é o primeiro día sen ter que pagar a hora por aparcar. Tras 3 décadas vixente, o Concello decidiu suprimila. Quedaban actualmente 744 prazas. Diversidade de opinións entre os condutores. Moitos pensan que é beneficioso para o peto, pero outros que será máis difícil aparcar. Ten as súas ventaxes e as súas desventaxes. Por unha parte, os coches poden aparcar e quedar aí días, que acá non hai movimento de coches, non hai sitios para aparcar, e por outra parte os veciños aforran cartos, claro, hai as dúas cousas, habría que ver cal é o maior beneficio. O sea, é bo no sentido económico, que non hai que pagar o ticket, pero sí que é máis difícil encontrar aparcamento. Se lles gustan as nécoras teñen que apurar porque o luns será o último día en que os barcos poidan coller o crustáceo nas nosas augas. De feito, moitos barcos xa cambiaron de arte, así que hai pouco produto. Iso sí, a cotización da nécora segue sendo moi alta. A nécora grande estuvo en lonxa 97 euros máis impostos, O sea, a nécora chegou uns precios bastante elevados, Ahora, en calidad, non hai igual. Super ben. Segue a busca en Oleiros do home de 77 anos que falta da casa dende o martes, sen éxito. Víctor ten Alzheimer, saiu do seu domicilio contra 1 da tarde e camiñou ata un estanco a uns 200 metros. Dende entón ninguén o viu. Contra as 7 desa tarde contactou cun familiar e díxolle que estaba desorientado. Piden colaboración cidadá. Pode chamarse o teléfono da Policía Local de Oleiros ou o 062 da Garda Civil. Hoxe, cuarto día consecutivo de busca con 3 patrullas e helicóptero da Garda Civil. Restableceuse a normalidade no Concello das Somozas tras o sobresalto da noite vella causado por un camión cargado con mercancía perigosa. Esta mañá retiraron por fin o tráiler. O sinistro obrigara a activar o plan de emerxencias polo risco de que houbera verteduras tóxicas a un regato próximo. Tras estabilizar o camión e a carga, puido trasladarse a outro vehículo homologado. O camión procedía de Lleida, con destino á planta das Somozas, se levaba 24 depósitos con residuos industriais de fábricas de Madrid e de Cataluña. Un xabaril de gran tamaño sorprendeu en Lugo os condutores que circulaban pola Estrada Vella de Santiago. Aconteceu preto do cemiterio de San Froilán, onde os cochos bravos adoitan fozar nos prados. Sigue. A grabación feita dende un vehículo dá conta das grandes dimensións dun xabaril visto ao pé da Estrada Vella de Santiago, na parroquia luguesa de Esperante. O porco bravo sorprendeu os condutores que circulaban polo lugar de Torrón, onde é habitual que estes animais focen nos prados das explotacións gandeiras. Asustei-me cando vin o xabaril tan grande. E é un peligro para todos, para o que pasan cos coches e para todo. Entonces, chegase moi cerquiña das casas, incluso ten vido aquí polo camiño, e vimos co coche moitas veces, e, bueno, que é un peligro total. E desfai moito campo. Hai 3 e 4 anos, nesa finca que temos aí xunto a Ságono, dígolle que en sitios quedou para botar para poñer as lechugas. A verdade que é de susto, porque un día destes de néboa para mañá é que iso é un perigo, con contrasto no coche, aquí como hai néboa día sí e día tamén,
é un auténtico perigo porque son enormes. Aínda que nesta ocasión todo quedou nun susto e non houbo consecuencias no tráfico, os residentes na contorna din estar fartos dos danos que lles ocasionan os xabarís nos seus cultivos. Queixanse, ademais, de que as indemnizacións non lles cobren as perdas. Todo o que indemnizan, eso non, pa nada, non chega pa nada, porque, recórdome, a última indemnización que nos lle deron aquí ao meu xenro, 1.200 euros. E había 3 hectáreas que estaban todas levantadas. Coller o trator e pasarlle a trituradora e volver a sembrar a erva. Teño vido unha xabareira con 6 xabareis pequeniños por aí. Entonces tuvemos que abrimos para que saliran, volveron a salir, que non sei por onde carai entran. E que aquí veñen a menudo. Veñen aquí polo camiño, aquí por arriba, por xunta a casa, por onde queren. Dase a circunstancia de que nos días previos houbo unha batida de caza maior na zona. Dende hoxe non hai que pagar por aparcar no centro de Ourense. Hai conductores ledos por aforrar cartos, pero moitos temen que a supresión da hora deixe menos prazas de aparcadoiro. Como onte foi festivo, hoxe é o primeiro día sen hora en Ourense, co que xa se pode aparcar na zona azul sen pagar. Dicen, bueno, pois que sorte, pois non teño que poñer o tique. Pero encontreime co tema de que non había sitio, en zonas onde sempre había sitio, además un día como hoxe, xaneiro, que ainda a xente está de vacacións, non hai colexio, e xa hoxe foi difícil aparcar, non me quero imaginar para o mes que ven. Realmente vai facer que sexa un caos que xa estás facendo, vamos, últimamente na cidade. Era mellor porque así facías que as prazas non seran fixas, é dicir, que alguén, un veciño colla valla e sea o seu aparcamento de por vida. É o que temen moitos condutores e comerciantes, que o centro da cidade se converta agora nun aparcadoiro de longa estancia. Eu penso que en certas zonas da cidade sí que é necesario que haxa zona hora para que haxa circulación de coches e haxa sitios onde aparcar, non? Un pouco el peligro es ese, ¿no? Que el centro se convierta en un parking y que la gente que tenga que venir al centro no pueda luego aparcar. Ten as súas ventaxes e as súas desventaxes. Por unha parte, os coches poden aparcar e quedar aí días, que acá non hai movimento de coches, non hai sitios para aparcar, e por outra parte os veciños aforran cartos, claro, hai as dúas cousas, habría que ver cal é o maior beneficio. Tras a supresión da zona hora, unhas 750 prazas para aparcar no centro xa son de balde. Moita xente hoxe descoñecía. Non sabía que se había suprimido, a verdade. Creo que a información é bastante reducida. No sabía nada de esto. Mejor, claro. Obviamente nos ahorramos un poquito en estas cositas, pasaremos mejor. Creo que vai ser boa cousa. Habrá xente que utilice ben, que utilice mal. Eu, por exemplo, aparquei a primeira. Hai días que sei que non dou aparcado. Pero realmente verás o tempo. Os parquímetros seguen, tamén as liñas azuis que marcaban os aparcadoires de pago con límite de tempo. Foi o propio alcalde de Ourense o que nas súas redes sociais comunicaba o 31 de decembro que se apagaban para sempre. Penso que tamén ven pouquiño tamén dunha medida populista. Debe haber un problema de contratos, concursos e tal, entón el colle, elimina o asunto e xa está, non? A nivel comercio por será igual, habrá xente que sí, que dirá, como a min, que dirá que sí, que me vou a comprar, pero en cuanto vexa que uns días, pois, que a zona centro se complica por o tema de que non vai haber sitio. A ordenanza reguladora de aparcadoiro levaba 30 anos funcionando en Ourense. Nas últimas horas, o 112 informou de 7 intoxicados en Melide. Pensan que se debeu ao uso de leña con verniz para queimar. Incidentes que nos fan lembrar a importancia de facer o mantemento correcto e empregar a madeira axeitada na cheminea. Os dous sucesos que afectaron en total a 11 persoas tiveron como orixe cociñas de leña. Pueden ser núcleos rurais que, por exemplo, teñan chemineas de leña, cociñas de leña. Moi importante destacar desde o 112 Galicia a importancia da manutención anual e incluso antes de empezar o que é a tempada de frío. É moi importante que teñamos os condutos limpos, porque a feluxe das chemineas é un material que arde cando non está mantida. Iso sabe o ben Manuel, un dos poucos desenfeluxadores profesionais que hai en Galicia. Cando chega a hora nestas fechas, encenden as cociñas e non lle van. Iso é o problema que está pasando, porque as chemineas están atascadas ou queiman certa leña que non é adecuada para a cociña. Moitos meten tacos aglomerados, iso trae pegamentos, vernices, pinturas, e todo iso vai parar á chimenea. E iso cuestión de 15-20 días está todo atascado. Por iso hai este monóxido de carbono. Xerado pola mala combustión, o maior perigo do monóxido de carbono é que é un asasino silencioso.
É un gas inodoro, insípido e incoloro. Eso debemos sabelo, porque é moi difícil de detectar, salvo que teñamos un detector de monóxido, que ao final son obxectos que podemos poñer facilmente nas nosas casas, en diferentes estancias, sobre todo cando estamos dormindo, porque non nos damos de conta, pode chegar a ser un gas mortal. Outra recomendación é utilizar leña en condicións e non queimar madeiras tratadas, restos de mobles ou outros materiais plásticos. Verniz, plásticos, outros materiais que moitas veces parece que non, pero que sí que intentamos utilizar para prender máis rápido, que son as chemineas, poden chegar a ser situacións moi perigosas, non só por posibles incendios, pero sí polas posibles intoxicacións. A leña hai que sempre comprala este ano e deixala sempre para o que ven. Comprala en marzo ou abril e deixala para o ano que ven, para o inverno do ano que ven. A leña canto máis seca, mellor tira e menos suciedade fai na chimenea. Consellos básicos para que xuntar a familia ao redor do lume siga sendo motivo de ledicia e non de preocupación. Os que gusten das nécoras teñen que apurar os últimos días de campaña. O luns será o último en que os barcos poidan coller o crustáceo en augas galegas. Moitos barcos do Grove xa teñen as nasas en terra, aínda que oficialmente hoxe o luns poden ir a nécora, dan por rematada a campaña. Despois do Nadal e de fin de ano, nas cetarias case non quedan. Nada, 3 ou 4 kilos que vendeuse todo en Navidad, en fin de ano, e nada, xa como acaba a campaña, lógicamente xa non ter nécora. Xa. O Grove é un dos principais portos de nécora de Galicia, pero ao remate da campaña xa queda moi pouco nos mercados. Das peixerías da praza só había nécora nun posto. A nécora hubo boa nécora, hubo moi boa nécora, hubo cantidad así de nécora. É verdad que nos últimos días de Nadal disparou o precio, pero botou un lume para arriba, pero ainda así vendeuse, foi unha boa campaña para a nécora, unha boa nécora hubo. A nécora estará en veda ata 1 de xullo para que desove. Neste tempo, unha das preocupacións do sector é que siga entrando nécora de fora, moito máis barata. A nécora ten que ser daqui da nosa ría, que é a mellor por sabor, por calidad e por todo, sempre. Nécora sempre, sempre da ría. Foi unha campaña con 80 toneladas descargadas en Galicia, a maioría na ría da Arousa, pero cada vez hai menos. Van 7 anos seguidos baixando as capturas, ainda que en 2025 contívose algo a caída. O motivo tampouco non se sabe por que é, pero bueno, en algunhas zonas, mariñeiros de toda a vida que tiñan as súas apostas e os seus sitios, pois non pescan como antes. Sobre todo, xa che digo, de dentro da Arousa contra dentro da ría, a profunda ría, que é Rianxo, Puebla, todo eso, contra Carril e todo, por aí desapareceu moita nécora. Tamén escasean cada vez máis o santeguiño e a lagosta, que tamén entran en veda agora. Pero nas peixerías hai alternativas de sobra. A estrela do Grove, a centola. Persianas baixadas e postos pechados na Praza de Abastos de Santiago este venres 2 de xaneiro. A imaxe contrasta coa que ofrecía o mercado hai só 2 días á mesma hora. Para nós casi é un luns. Se comen os restroballos, o resto do que deixaron. Unha auga limpia e fuera, a lavar o estómago. A ver, despois do Nadal e despois destas festas e sobre todo de fin de ano, pois é baixiño. Si, hoxe zancos de polo pa sopa e carne de porco, acabo de vender agora unha pouquiña de carne de porco, pero bueno, hoxe é un día paradillo. Moitos praceiros dedican a xornada a facer inventario ante a previsión de que a xornada de hoxe fora de poucas vendas. Os días de noite boa, igual que a semana anterior de Navidad, foron unha locura. E agora que quedan as estanterías un pouco máis baldeiras, pois é un momento para facer o inventario, sí. Aparte que é o que toca tamén agora, a finais primeiros de ano, sí. Está cerrado, creo, el sitio al que voy, porque yo como ecológico habitualmente. Y nada, venía a ver si abren mañana, entonces habrá que volver, porque está bastante parado todo esto. Xa non me suelo pasar, porque despois si veñen as consecuencias, pero bueno, un caldiño e irse repuñendo poquinho a pouco. Ata na froitería o día está sendo frouxo. Algo vendín per pouca cousa, non valeu a pena vir para aquí, de momento. Poucas como a Carmen calcularon ben as racións estas festas e hoxe volven cociñar con normalidade. Comprar comida porque se terminou en casa. Entonces tenemos que comer. Vou facer unha costilla ao forno. Son tan poucas as vendas que entre cliente e cliente hai tempo para atender o teléfono e as redes. Pasaron xa Nadal e fin de ano, pero aínda queda unha xornada moi sinalada e cun postre Reyes moi popular.
Si, queda o Día de Reis coa súa tradicional rosca e por iso nestas xornadas previas as confeiterías están a pleno rendemento intensificando a súa produción e traballando arreo para ofrecer a sobremesa máis típica nestas datas. Iso no interior das pastelerías porque no exterior a imaxe estoutras ringleiras de clientes que non queren quedar sen a súa rosca favorita. A conta atrás para o Día de Reis notase nas confeiterías, cos obradoiros traballando sen descanso e o seu recendo invadindo as rúas, a rosca volve ser a protagonista destas datas. Nestes días de xaneiro, máis de 1000, quizáis máis de 2000, non sabemos. Porque este 12 se converte en obxecto de desexo para moitos e por iso hai quen opta por encargalo con antelación. Estes días había encargos, o que pasa que xa nos días estos días últimos xa non se podía facer máis encargos porque non temos espacio. Para evitar las colas mucho más grandes, sí. Lo compramos antes, lo congelamos y se saca para ese día. E quen prefire achegarse directamente e gardar a súa quenda na ringleira, armados de paciencia para levar a súa rosca preferida. Estou aquí a cola esperando, non tiña encargado e aquí estou, hasta que me toca a cita, levo aquí casi unha hora. Está máis rico que os demais. Algo debe tener, si no, no hacéis la cola. Que é artesanal, é totalmente natural. As que non se verán na Coruña este ano por primeira vez son estas típicas ringleiras ás portas da confeitería Glacé, pechada en setembro despois de 60 anos de actividade. Vivo na Plaza Santa Catalina, e ali hai uns roscos tamén buenísimos. Os mellores éramos de Glacé. De momento non lo voy a echar de menos. Está Flori, que es así que suelo comer bastante del roscón de ellos, pero no sé qué decirte, o sea, es una pena, pero las tradiciones parece que no, pero siempre gustan. E a tradición da rosca de Reis mantense viva, por iso as pastelerías estes días están a ser o epicentro do sabor máis agardado destas datas. Mentres os adultos encargan o roscón, os pequenos apuran estes días as súas listas de desexos para unha das noites máis máxicas do ano, a de Reis, e eles, as súas maxestades de Oriente, xa están en ruta recollendo as peticións dos nenos galegos. Na Coruña, os magos de Oriente reciben os pequenos no Pazo Municipal ata o domingo. Os que se acheguen poden entregarlle persoalmente as súas cartas ao seu rei mago favorito e fotografarse con el. Me gustaríame pedir por Reyes un Lego, un Playmobil e un libro. O sea que un xoguete para cada rei. Sí. Es que aún no le he hecho la carta, pero la haré a la tarde. A que rei lle pides os regalos, ti? A Baltasar. Unas gafas para bucear y una cuerda para mi guitarra para poder colgármela. Creo que me porto muy bien y que me van a traer regalos. Que lle pediches? Le pedí un avión y un dron. Trouxeches a carta ou non? Sí, la traxe. Entramos no treito final do período de Nadal e unha cita obrigada seguen sendo os beléns máis enlleiros do país. Esta fin de semana é a última propia de Nadal, pero os máis demorados aínda teñen algo máis de marxe para velos, Cintia. Entramos no treito final do Nadal e unha das citas obrigadas son os beléns máis senlleiros de Galicia, como acontece con este de Begonte. Este belén é coñecido pola súa longa tradición e escenas en movimento, polo que moitos xa o bautizan como belén electrónico polos 53 anos de historia que ten. Tamén pola súa afluencia, pois por aquí pasaron preto dunhas 40.000 persoas nesta campaña de Nadal. Así que para os rezagados que aínda non viñeron a velo, que non se preocupen, porque están de sorte, pois o Belén de Begonte permanecerá aberto ata o 25 de xaneiro. Montañas, o fondo, precioso, bueno, todas as figuras en movimento, moi ben. Os cambios que había con arcoíris, o anso, a mí se me gustaba moito. Pois o Belén de Begonte fai 53 anos, agora que empezou a funcionar. Pois neste Nadal sobre 40.000 personas, que se lo envíe. Bueno, hasta agora non chegamos a ver, pero calculamos sobre 40.000 personas. Os hotéis de Vigo despediron o ano cun 85% de ocupación en decembro, unha cifra que supera a do ano pasado e que confirma o tirón do Nadal vigués. Algúns turistas remataban hoxe as súas vacacións de Nadal en Vigo. Hemos pasado unos días y nos marchamos hoy. Hemos llegado de Las Palmas de Gran Canaria y queríamos visitar Vigo, hemos tenido muy buen tiempo. Y nada, nos ha gustado todo muchísimo, la comida, la gente, la decoración, todo muy bien. Nos vamos muy contentos. Me hubiese gustado entrar en Balaido, pero no pudimos entrar porque estaban por Reyes, creo que a partir del 3 creo que se podía hacer la visita. Y pues lo demás, pues la decoración también me gustó mucho, el ambiente también, la gente, bastante contento la verdad.
Tenemos la familia aquí porque digo que yo soy de Vigo y aunque vivimos en Madrid, tenemos aquí la familia y venimos a pasar Año Nuevo y Nochebuena, las dos fechas. Y hoy ya nos vamos para Madrid. Hemos venido a ver la iluminaria de Abel, a ver si era mejor que la de la Laguna de Tenerife, pero yo creo que más o menos paralelo. Él se va a cabrear, don Abel, pero la de Tenerife está muy bien, así que vayan a Tenerife. Os hoteleiros de Vigo e da súa área de influencia aseguran que o tirón das luces deixa cifras de ocupación superiores ás do pasado ano. Contentísimos, ha sido un mes espléndido. Pechamos en torno a un 85% de ocupación. Antigamente, a partir de octubre, cando remataba con Xemar, prácticamente pois, o ano rematábase e agora pois, temos este último aí empurrón para poder rematar o ano con bo sabor de boca. Tamén pois, axuda tamén ao emprego a que aumenten o número de empregados que podemos manter durante a temporada. Estes días a ocupación baixa, quedan prazas para esta fin de semana, pero ata despois de Reis aínda agardan pechar reservas. Entre os turistas que visitan Vigo constatan o crecemento dos estranxeiros. Hai máis anticipación, visítanos máis xente de fora, polo que tamén é un punto a destacar, incluso xente de outros países que non son Portugal, que maioritariamente os nosos veciños portugueses que sempre nos visitan máis. A campaña rematará oficialmente en Vigo o 11 de xaneiro co apagado das luces de Nadal. O mercado de Nadal de Lugo converte a Praza Maior da capital lucense nun espazo vivo e festivo durante todo un mes. Co obxectivo de dinamizar o comercio e reforzar as vendas nesta campaña, o seu programa de actividades inclúe obradoiros, xogos tradicionais, maxia, contacontos ou chocolatadas. Moito máis ca un espazo de compras. Iso é o que ofrece o mercado de Nadal de Lugo chamado Nadalmente Lucense. Durante o mes enteiro, o poboado axudará a dinamizar o comercio local e reforzar vendas na campaña máis intensa do ano. Estamos participando desde que empezaron a iniciativa esta do mercado navideño fai 4 anos e, bueno, creo que é un aliciente para que se poda vender un pouco máis e para que a xente visualizarnos e darnos a conocer e que a xente nos vexa que estamos aí. Al mercadillo traemos accesorios para niños, para chico, para chica. Es la tercera vez que venimos porque la verdad nos va muy bien. Son os plásticos que recollo na playa, aquí dentro, entonces ese reciclo e así aproveito para vender estas pezas neste Nadal e así ter uns agasallos únicos. O calendario do mercado de Nadal lugués inclúe obradoiros creativos, xogos tradicionais, contacontos, maxia, exhibicións de baile ou degustacións de chocolate que son de balde os sábados. Para iso, incorpora cabanas habilitadas para espectáculos cunha programación pensada para todas as idades, en especial para os máis pequenos. O que máis me gusta solen ser as casiñas e o árbol. O árbol ten moitas luces e é moi bonito. A veces contamos aquí coa axuda de Santa e de Mamá Noel, que pois bueno, veñen a contarnos algúns contos e a cumplir os desexos dos nenos que queren por regalos. Se facer bastante actividades, de vez en cando poñen música, bueno, fan actividades para os nenos pequenos. Estamos vendiendo lo que es chocolate caliente, piño caliente. El piño caliente es casero a base de frutas y algunas ramitas de canela, clavo y olor. O mercado de Nadal da Praza Maior de Lugo permanecerá aberto ata a véspera de Reis. As empresas dedicadas a facer substitucións nas granxas consolidanse en Galicia. Grazas a este servizo, os gandeiros poden dispor de tempo de descanso, por exemplo, en datas como estas. Venga, vaite metendo as vacas, Diego. Na empresa de Manuel encárganse de dar todos os servizos para que os gandeiros teñan días libres. O noso traballo é facer pois que os gandeiros poidan vivir mellor, ter días libres e agora no Nadal pois disfrutar da familia. Estes días traballan nesta granxa de Cerceda que pertence a 6 socios. Entre eles reparten os labores para poder librar, pero hai veces que descansan todos e contratan os servizos da empresa de Manuel. Pois fechas señaladas, como, por exemplo, o 24 ou 25, o día de Nadal, o 31 é o día 1, día de Reyes, pero son fechas señaladas, 15 a 16 de agosto. Este tipo de negocios consolidas en Galicia. Os gandeiros botan mandeles para moitos labores.
Nos damos servicios desde horas hasta meses completos, é dicir, adaptámonos sempre á necesidade do gandeiro. Se é unha granxa que necesita un día puntual porque vai ir a unha festa ou unha boda, faiselle. Se é unha granxa que non necesita que lle veñamos a ordeñar, pero si que lle fagamos traballos pois de facer máis camas, sacar esterco, atender un robot, faise por horas. Pro ano 2026 anuncian novidades. Unha novedade que estamos facendo neste ano, ofrecendo para este ano 2026, que é facer uns bonos, tanto mensual, trimestral, semestral e anual, para que os gandeiros que xa sepan os días que van necesitar durante ese mes, eses días do ano, guardarlo xa canto antes e que así poden ter a garantía de que lle vamos ir. Queren darlle aos gandeiros todas as facilidades e eles agradeceno. Moi ben, casi polo menos este é xa algo de vida. E haxe xente que veña a traballar, porque senón non tiñas tempo, nin vacacións, nin tempo libre. Algo necesario e non só en Nadal.